Estamos facendo aínda acopio de glucosa despois dese xantar que vimos de realizar, facendo unha dosis interesante de serotonina, que tamén é necesaria nestes casos, cando se fala de temas importantes como que nos concita hoxe aquí. Estamos falando de vivenda, levamos todo o día neste foro interesante, donde se dixeron cousas que apuntamos todos, a lo menos na mente, porque nos abriron portas de coñecemento que mellor tiñamos fechadas, e agora este panel é o panel máis político de todos os paneles, porque aquí están representando as tres ideoloxías que están presentes no Parlamento de Galicia, para que tamén nos manifesten cales son as súas propostas, cal é a súa visión. De feito, esta mesa 4 chamase, ou titúlase, Política de Vivenda das Organizacións Políticas. E compoñen a Lara Méndez, que está a miña dereita, tarde, benvida. Gracias. Tamén Iago Suárez, benvido, do BNG, e do Partido Popular está Cati Varela, que tal, como estás? Ben, entre os tres tedes que descifrar, na medida do posible, esas incógnitas que están aí no aire para saber que é o que van facer os políticos que teñen o poder para resolver o problema que hoxe nos está aquí. Así que, por non seguir un orden distinto, Lara Méndez, que está ao meu lado, dentro do Partido Socialista de Galicia, PSOE, Lara, como se analiza o problema da vivenda dende a perspectiva socialista, cales son as propostas que se poden facer para resolver o problema da Ribeira Sacra, neste caso concreto, que é mellor extensible a outras comunidades, a outras comarcas dentro da nosa comunidade. Xa, bueno, pois en primeiro lugar, moi boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas pois a Asociación de Empresarios por terme invitado nominativamente, pois ao seu presidente, a Severino, por terme invitado a participar hoxe desta xornada, pero gracias tamén por facer estes espazos de debate, que creo que sempre é bon e positivo, porque sacaremos todos conclusións de futuro, e tamén pois pola capacidade de facer esa asociación, que ao final é buscar sinerxias con un fin común, que en este caso pois plantexa o tema da vivenda. Creo que o primeiro que hai que facer a mellor é unha pequena diagnose, a que se debe esta situación que estamos a vivir, esta emerxencia habitacional, que por un lado é pola falla de políticas públicas. Nos últimos anos, isto fai que hoxe a moitos mozos, mozas, familias vulnerables, sexa moi difícil ou casi imposible adquirir unha vivenda. Paralelamente tamén está o problema das VUT, das vivendas de uso turístico, en sitios emerxentes, como pode ser a Ribeira Sacra, se sempre foi un sitio de destino, en o feito de estar nomeada a candidatura para Patrimonio da Humanidade, evidentemente fai que xa de por sí sexa un reclamo, que aproveito tamén para desexar que consigamos ese obxectivo común de todos e de todas de acadar ese distintivo de Patrimonio da Humanidade. Pero tamén fai que a xente veña máis masivamente a visitar e coñecer a zona. Por lo tanto, tamén se xeran zonas tensionadas por o uso da vivenda, a escasa vivenda que hai, como uso de destino turístico e non como uso de vivenda permanente. Esta é outra problemática existente. Outra é a vivenda baleira que hai. En moitos casos habría que ir a rexenerar esa vivenda, rehabilitar esa vivenda baleira, que a veces é costoso e, por lo tanto, tamén aí é necesarias políticas públicas. En outros casos, a mellor a vivenda de titularidade de moitos ou varios heredeiros, en algún caso nin están na zona e, por lo tanto, isto tamén complica a rehabilitación destas vivendas baleiras. E despois tamén podemos engadir outro factor que sería a falta de seguridade que hai tanto para o arrendatario como para o arrendador, nas dúas vertientes.
creo que, por facer unha pequena diagnosis, serían estes os 4 puntos, non? Que fai que estemos ante esta emerxencia habitacional. Dende o Partido Socialista, que propostas poñemos en riba da mesa? En primeiro lugar, o bono de aluguer público. Estamos a falar de que todos sabemos que a construción de vivenda nova leva un tempo, non é algo inmediato e, polo tanto, mentras non haxa esa vivenda pública, evidentemente hai que dar solución inmediata. Entón, pasaría por ese bono de aluguer que dé cobertura ás altas demandas que hai. Na última convocatoria foron máis de 10.000 persoas as que quedaron fora de poder acceder a un bono aluguer. Por lo tanto, en primeiro lugar, habría que dar cobertura a toda esa demanda de aluguer que hai de vivenda. Por outro lado, estamos a falar da regularización. Temos unha lei, que é a Lei de Vivenda 8/2012, que evidentemente hai que actualizala e hai que mellorala. E, ademais, o que pedimos tamén é blindar por lei que a vivenda de construcción pública sexa sempre de titularidade pública, porque na actualidade non o é. Nas modificacións últimas que se foron facendo se sigue mantendo que ao cabo de 30 anos unha vivenda en compra pase, revirta xa a mans privada, e no caso do aluguer, pasados e transcorridos os 15 anos. Por lo tanto, isto limita moito o feito de que se poda seguir mantendo toda esa vivenda. Ese esforzo económico que se fai desas administracións non pode revertir despois en titularidade privada. Ten que seguir manténdose como titularidade pública. Hai que tamén poñerlle freo e regular as tensións xeradas pola vivenda de uso turístico, en este caso, a través da modificación do REAT, regular, para que aquelas vivendas que poidan ser de uso turístico que esteñan no registro esteñan reguladas, e despois tamén imitalas, porque senón estamos ante unha situación cómoda que xera os recursos económicos máis rápidos e que, ademais, se evita a mellor ter alquilada toda a vivenda durante un ano. Por lo tanto, é outra das cuestións que nos propoñemos. É outra recuperar, cando menos, os 40 metros cuadrados as vivendas, porque senón convertimos, a día de hoxe, por unha modificación que se fixo, a última modificación, estamos a falar de que están as vivendas xa con un mínimo de 30 metros cuadrados. Entendemos que non son espacios razoables para poder facer as túas necesidades básicas diarias en ese espazo tan reducido. Entón, un pouco así, sintetizando, porque como somos varios ponentes, un pouco sintetizando por tocar un pouco todos os paus, por que creemos que estamos en esta situación, esas son as medidas que propoñemos desde o Partido Socialista. Haberá tempo para profundizar, pero hai que decir unha cousa. Non dixo vostede nada novo que non se dixera xa aquí. É dicir, que estamos todos no mesmo barco, estamos todos na mesma dirección, remando no mesmo sentido e buscando solucións. E iso é positivo que tenga política. Como esta mesa é política, teño que darle paso agora a Iago Suárez, que é tamén parlamentario do BNG. Correcto. Boa tarde. Boa tarde, Fidel, boa tarde a todos e a todas que estades aquí hoxe nesta tarde de ventres, que ademais cae bastante duro. As que estivestes aí fora, cae un sol aquí de cuidado. Aquí na Ribeira Sacra dicimos que somos os exportadores tanto do calor como do frío, falamos aí fora. Aquí onde se produce o calor e o frío que se exporta a outras partes do territorio. E grazas tamén, Fidel, por ser o moderador, porque sacamoste da radio, conseguimos te sacar aí do teu entorno natural. Eu encantado de estar aquí con todos vos. Para que moderes este pseudo debate, porque ao final tampouco é un debate ao uso os que estamos a feito, aquí estas persoas que estamos, que xa nos coñecemos ben, de debates intensos no Parlamento de Galiza, e, traelo aquí tamén a este entorno un tanto diferente. Eu creo que a solución é que non hai solución ao problema de vivenda. Non hai unha solución. A solución ten que ser multifuncional, interdepartamental, ten que ser unha estrategia coordinada por parte de todas as consellerías da Xunta de Galiza, que recordemos que é a administración que ten as competencias exclusivas en materia de vivenda en territorio galego, e que, por tanto, ten as ferramentas e a capacidade suficiente como para, polo menos, intentar
por solución a este problema. Eu creo que, desde logo, hai unha cuestión e unha palabra que ás veces lle ten certo medo, porque é complexa e é complicado leválo adiante, que é a planificación. Planificación económica. E, neste caso, planificación en materia de vivenda. E isto, creo eu, para solucionar a situación da vivenda no caso galego e no caso de Ribeira Sacra, fai falta unha planificación a moitos anos vista. Non pode ser unha cuestión dunha legislatura ou de dúas ou de tres. Non ten que ser unha estrategia galega integral que vise acabar co problema. Non? Eu creo que no caso de Ribeira Sacra hai que facer algo que está feito por riba, pero que creo que habría que afondar, que é un estudo integral do territorio. Realmente, cantas vivendas baleiras hai? Porque aquí falas de que hai moitas vivendas baleiras e demais, é certo, pero non sabemos exactamente cantas. E cantas son rehabilitables? Porque, claro, algúns que están en caso de ruína extrema e que tampouco é factible rehabilitadas. Cantas das que están baleiras son rehabilitables e cantas serían factible polas en oferta para que a xente as arrende ou as compre. E aí entra a parte da planificación tamén, non? Por desgracia, nós aquí falamos de que esta é unha zona eminentemente rural e que moita xente está intentando retornar ao rural, que, bueno, eu iso tamén o poño en causa, non sei realmente iso como é. Pero, claro, eu quero vivir no rural e eu quero voltar ao rural, poñamos como exemplo, non? Eu creo firmemente que eu non podo vivir en calquera zona que a mí me apeteza do rural galego hoxe por hoxe. E que ten que haber unha estrategia galega realmente de que zonas do rural se deben habitar ou rehabitar. Porque senón é imposible. Porque o principal problema que ten o rural actualmente neste país é a falta de servizos. É dicir, eu podo ir vivir a unha zona rural que pode ser precioso, pode ser maravilloso, pero se eu non teño recollida de lixo, se eu non teño traída de auga, e se eu non teño capacidade de poñer un punto de luz que non se vai a luz cada 2x3 cada vez que hai unha tormenta, pois é complicado. Entón, a Xunta de Galiza, creo eu, que faría o BNG, é un estudo integral do todo o territorio, cantas casas baleiras hai realmente, cantas casas desas son reconstruíbles ou rehabilitables, e canta xente realmente estaría disposta a vivir en zonas rurais ou en zonas onde haxa rehabilitación de vivendas. E a esas zonas, nas que haxa xente suficiente, non? Como para intentar vivir nesas zonas, dotala de servizos suficientes como para que non sexa unha odisea vivir nunha zona rural, porque xa digo que é o gran problema, e hai moitas parroquias deste país que non teñen traída de auga, non teñen recollida de lixo, e iso é un hándicap importante a hora de querer habitar zonas rurais. Entón, tampouco podemos romantizar esta idea de ruralizarse, volver ao rural e demais, porque hoxe por hoxe volver ao rural ou vivir no rural é obxectivamente máis complicado que vivir nunha cidade. E iso é así, e iso tampouco se pode negar. Entón, nós vimos encontrando, vemos arrastrando problemas, creo, de xeracións pasadas. Eu, cando Severino me comunicou que tiña intención de que viñese falar aquí, que eu veño de Chantada, claro, falaba con miña nai. E dixenme, vou aí a un foro sobre vivenda e tal. E dixenme, mamá, ti esta casa na que vivimos, non? No piso que vivimos en Chantada, cando comprache e como comprache, non? E dicía, bueno, pois comprei nos anos 70, sobre plano, é dicir, estaba sin construir edificio, non me fixo falta nin hipoteca, nin adianto de ningún tipo, nin aval, nin absolutamente nada. Eu dixenlle ao constructor que quería comprar a vivenda e polo equivalente a 30.000 euros teño esta casa que está bastante ben, un piso normaliño en Chantada. Claro, esa situación vivo la arrastrando, creo eu, ata os días de hoxe. E hoxe é completamente diferente. Claro, hoxe, quen queira comprar unha casa, aparte do tema da hipoteca, hai outro tipo de odiseas burocráticas desburocratizables que tamén impiden ese acceso e fan máis complicado. Eu agora falaba Lara do tema de bonos e demais, eu aí discrepo nese caso, porque eu creo que bonos hai suficientes, máis que suficientes, non? E creo que a política do bono e da subvención tampouco soluciona nada, e así se ten demostrado. Eu, por moito que eu propoña bonos, o bono da Xunta de Galicia ahora mesmo hai o bono alugueiro, o bono emancípate, o bono deporte, o bono comercio, hai 20.000 bonos, que está ben, pero como medida supletoria, como medida accesoria, a medidas máis de profundidade, máis radicais, non? Porque, por exemplo, o bono emancípate, que é un dos grandes problemas que temos en Galiza, menos do 15% dos menos de 35 anos viven fora da casa dos pais. O bono emancípate consiste en poder comprar móveis para unha casa que ti acabes de comprar, o acceso a móveis e inmobiliaria. Mas, claro, se eu non teño acceso a unha vivenda, é difícil que eu pida un bono alugueiro ou o bono emancípate, non? Porque iso non soluciona o problema que temos de raíz, que é o problema de acceso, non? E pois teño que dicir, porque como se dixo aquí na anterior mesa e demais,
creo que é importante que todas as persoas que facemos parte do ecosistema político galego hoxe por hoxe, que temos representación no Parlamento, sexamos quen todas de centrar o tiro e centrar o foco. O problema é ese. O problema é que hai moita vivenda baleira e moita xente sin vivenda. Ese é o principal problema. Hai outros problemas que son accesorios ou irrisorios. E aquí falouse da ocupación. E eu, claro, eu entendo que pode ser unha cuestión que lle preocupe a algunhas persoas e demais, pero se nos imos os datos, é que cos datos, no Parlamento dicímoslo moito, non? Dato mata relato, non? E os datos son clarísimos. En vivenda, segundo o Instituto Galego de Vivenda Solo, actualmente hai 1.757.739 vivendas. 200 só, das cales 248 recibiron denuncia por ocupación, 248. Das cales, o 96% eran sobre segundas vivendas ou vivendas nas que non viven ninguén. É dicir, o problema afecta ao 0,01% da poboación galega. A nivel estatal é o 0,05%. Entón, en termos reais e efectivos, isto é un non problema. É un problema inexistente. E isto é algo que eu creo que temos que ter claro. Si, nós podemos sacar medidas ante ocupación e tal, e están ben, están correctas, e todo o que se queira, pero é un non problema. E, desde logo, non é o problema principal polo que debemos estar, creo eu, desde logo, tirando. E estes son datos de ocupación do Ministerio do Interior. No caso da provincia de Lugo, houve, en total, 37 denuncias. E no caso da provincia de Ourense, 14 de todas as vivendas que hai en Ourense. Entón, claro, temos que ter claro. A Xunta de Galiza disponibilizou o número este contra ocupacións, non? Para asesorar a propietarios ou propietarias que tiveran un problema de ocupación e que quixeran mirar como resolver a súa situación. Bueno, en todo 2024 recibín 3 chamadas. Ese número de teléfono que viabilizou a Xunta de Galicia. E esos son os datos. Entón, eu creo que eso temos que ter claro que non é o problema principal. E se nos desviamos o tiro e desviamos o foco que era esa cuestión accesoria, creo que fraco favor lle estamos facendo as políticas públicas de vivenda que se teñen que levar a cabo. E xa finalizo, eu creo que unha das solucións que pode funcionar a curto e medio prazo sería a compra masiva de vivenda por parte da Xunta de Galiza, da Consellería de Infraestructuras. Comprar vivenda de maneira masiva, rehabilitar aquela que sexa rehabilitable e que sexa a Xunta de Galiza a arrendadora principal neste país. É dicir, que non teñamos que depender da vontade dunha persoa ou non a poñela en alugueiro. Porque antes tamén, xa finalizo, falábase de, claro, que hai xente que tiña segunda residencias en Porto Novo ou noutras zonas e demais, e que, bueno, ante inseguridade non as alugo ou non as poño a vender. Bueno, claro, eso pode facer unha persoa que teña recursos financieros suficientes como para non alugar, non? Ou non poñela a venda. Porque se eu necesito ese diñeiro, teño que poñela a venda ou teño que alugar. Entón, se eu me podo permitir non poñela a venda ou non alugar, non alugo. Entón, eso é algo que ven tamén a afondar o problema principal. Gracias, Iago. É importante distinguir entre a primeira vivenda e a segunda vivenda. A segunda vivenda é outra cousa distinta. O que sí é certo é que o das ocupacións é unha especie de marca política que se está utilizando en algúns casos para conseguir uns objetivos políticos. Non porque sexa unha realidade. É unha realidade triste aquel que o sofre, pero son moi pouquiñas persoas, moitas máis sofren por outras cousas. En fin, Cati Varela, representas o goberno, por lo tanto, que propostas nos dades dende o goberno da Xunta de Galicia? Bueno, buenas tardes a todos. Como me presentó Fidel, soy Cati Varela, soy del Partido Popular, diputada y también concejal en el Ayuntamiento de Monforte. Y quiero recalcar esto porque, aunque voy a dar aquí, sobre todo, ¿no?, un poco el argumento como miembro del Partido Popular desde el Gobierno de la Xunta, no creo que la vivienda, no creo que los problemas en general de la sociedad sean competencias solo de una administración. Creo que, aunque haya competencias delimitadas en el ordenamiento jurídico, sí es verdad que todas las administraciones les compete, en cierto modo, mejorar la vida de los vecinos, ¿no? Entonces, me gusta recalcar que también soy concejal de un ayuntamiento porque creo que la administración local es la que mejor conoce las dificultades que pueda tener un ciudadano en su día a día. Empezando por el final, porque simplemente, y esto lo voy a decir como abogada, la ocupación no solo es ilegal, que a veces hay ocupación cuando, tras un contrato de arrendamiento legal, el arrendatario no paga
Entonces, eso es una inseguridad jurídica. La inseguridad jurídica, y no porque sea una familia vulnerable, porque yo como abogada lo he vivido. A veces ese inquilino al que se le desahucia no es un padre de familia con 3 hijos que se ha quedado en el paro, ni es una persona fraudulenta que entra de manera ilegal. Se desahucia jetas, a veces, y perdona que hable de esta manera tan coloquial, pero yo como abogada lo he vivido desahucios de gente jeta, literal. Entonces, eso es una inseguridad jurídica. Personas que tardan hasta 3 años y 4 años en resolver un contrato de alquiler, que no reciben la correspondiente renta, mientras el inquilino gasta el dinero en otras cosas. Eso existe. Y yo creo que cuando se habla de inseguridad jurídica, se habla de eso también, no de ese padre de familia que tiene problemas, que eso todos lo queremos ayudar. Se habló todo el día de hoy, a lo largo de la jornada de hoy, de un diagnóstico que yo creo que poco más puedo señalar. Estoy de acuerdo en lo que han dicho los compañeros. Creo que además todo parte también de la crisis inmobiliaria que se vivió en España tan potente, bueno, en España y en Occidente, 2008-2014. Yo estaba en el banco en aquel momento y viví la crisis inmobiliaria en primera persona, de cómo hubo un parón en la construcción, unas dificultades en el acceso a la hipoteca. Por lo tanto, ahora nos encontramos en un momento en el que no hay construcción nueva y la construcción nueva pues estamos intentando apurar. Pero hoy se habló de muchas cosas. Se habló también de que no existen profesionales. Muchos empresarios de la construcción lo dicen. Nos cuesta encontrar profesionales para hacer construcción nueva, con lo cual todo va más lento, ¿no? Eso también se ha determinado hoy. Hoy también se habló de muchas cosas, porque habíamos hablado de la huida del rural, ¿no? De cómo el rural, que si no puede perder servicios para que no pierda población. Bien, hablaba antes el alcalde de Sober, Luis, que hace cosa de 150 años había el doble de población aquí en la Ribeira Sacra. Vale, pero es que en aquel momento seguramente no había recogida de basura como hay ahora, porque lo digo porque el señor Yago decía que necesitábamos servicios como una recogida de basura importante, un abastecimiento, un saneamiento, pero quizá no sea el único motivo la falta de servicios del abandono del rural. Es verdad que no podemos quedarnos sin servicios porque si no ya no vendría nadie, pero ha habido un abandono del rural porque de repente trabajar en el campo era muy sacrificado, había oportunidades laborales en la ciudad, la gente tuvo un acceso a la universidad. Yo que soy del año 81, queríamos ir todos a la universidad, todos aspirábamos a vivir en la gran ciudad, a tener un puesto de trabajo en una gran multinacional. Eso es una realidad. Entonces, tampoco podemos culpar ni a un ayuntamiento, ni a una administración autonómica, ni al Estado, de que una persona que de repente tiene acceso a la información, acceso a Internet y ve las inquietudes que hay en otras ciudades más grandes, quiera marcharse. Entonces, ahí sí que estoy de acuerdo con mis compañeros de que es muy difícil dar soluciones ante esto, sobre todo ante la libertad humana de querer marcharme del lugar en el que vivo, porque creo que voy a tener mejor calidad de vida. Por lo tanto, las soluciones, también estoy de acuerdo contigo, Yago, tienen que ser multifuncionales, y también estoy de acuerdo contigo que no solo es una Consellería de Vivienda la que tiene que dar solución, tienen que ser todas las consellerías, pero también todas las administraciones, ¿no? Esto ya para hablar un poco del diagnóstico que le vemos todos al problema que hay de vivienda. Hablábamos de la Ribeira Sacra y decían el problema que hay entre las viviendas vacías y las viviendas y la demanda de vivienda. Y también la vivienda de uso turístico, ¿no? No creo que se deba demonizar, y no creemos desde el Partido Popular que se deba demonizar el turismo, ¿no? Creemos que el turismo es necesario como una parte del tejido productivo más. Obviamente no debe ser el único, pero debe ser necesario. Es verdad y no podemos negar que cada vez hay más viviendas de uso turístico. Yo puedo poner, por ejemplo, un ejemplo personal. Mi edificio son 10 viviendas y cuando yo adquirí mi propiedad, los otros 3 pisos estaban vacíos. Y se compraron, ahora en los últimos años, esos 3 pisos, uno va a residir la persona y los otros están como vivienda de uso turístico. Claro, esos 2 pisos podían ser como un alquiler a largo plazo, ¿no? Que era de uso residencial. Pero es que yo me he dado cuenta que cuando yo adquirí mi propiedad, esos 2 pisos no estaban tampoco en el mercado de alquiler. Es decir, prohibir el uso turístico, ponerle muchas limitaciones al uso turístico no implica que el propietario lo vaya a poner como uso residencial. Entonces tampoco somos partidarios de hacer una intervención extrema en el mercado o en la propiedad privada. Estamos de acuerdo que la administración pública debe construir y de hecho la Xunta de Galicia está construyendo. Tiene un compromiso actualmente de tener 8.000 viviendas en el mercado hasta finales del 2027, 2028, incluso llegar a tener 10.000 en el año 2030. En esta legislatura se quieren ya entregar las primeras viviendas en Santiago y en Vigo y llegar a tener 4.000
hechas. Es complicado también hablar de plazos en vivienda por lo que decíamos antes, por los problemas que hay de profesionales para trabajar, que eso también es otro tema, por eso tuvieron también aquí una primera mesa con profesionales que hablaban del empleo y de la importancia también de que, bueno, sinergias, ¿no? De que haya profesionales y que se pueda llevar a cabo construir vivienda, que nosotros lo vemos importante. Pero no consideramos lo que decía el señor Yago, por ejemplo, de que sea el único mecanismo, ¿no? De que sea la administración pública la que tenga que construir toda la vivienda. Estamos también de acuerdo en que hay que potenciar la construcción privada, la compra privada y ayudar a los que más lo necesitan, ¿no? El que más lo necesita que sea el que pueda acceder a esa vivienda pública, a esa vivienda de alquiler, y creemos que eso es lo adecuado, ¿no? En cuanto a que nosotros, desde la Xunta de Galicia también, desde el 1 de enero de 2025, toda la vivienda que adquiere el IBUS, el Instituto Galego de Vivienda Pública, y toda la vivienda que se construye va a ser de cualificación permanente, que es una demanda que se está y que salió hoy en los debates y se ha comentado aquí. Entonces, también se está trabajando en ese sentido. Y sobre todo legislar, no solo para dar seguridad jurídica, sino para incentivar, ¿no? Hablamos de la vivienda vacía. Hay dos medidas que tiene la Xunta de Galicia para potenciar que esa vivienda vacía se ponga en alquiler. Por un lado, Fogar Vivo, que Fogar Vivo de lo que se trata es que el propietario reciba ayudas para rehabilitar, porque no siempre un propietario de una vivienda que tiene de segunda mano, porque la ha heredado y que está en mal estado, la puede rehabilitar, pues le da ayudas para poder rehabilitar. Y por otro lado, incentivos fiscales para que haya mayor motivación para poner esa vivienda en el mercado. Pero creo que la seguridad jurídica es importante, ¿verdad? Que la gente tenga esa seguridad de que va a recibir el alquiler a final de mes, porque el alquiler no solo va, como pensamos, para el beneficio, para el bolsillo del propietario. El propietario tiene unos gastos de mantenimiento, el que es propietario lo sabe, tiene unas derramas, el que tiene un piso, el que tiene una casa, y eso no lo paga el inquilino, lo paga el propietario, por eso se paga también una renta, para que el propietario tenga unos medios para poder arreglar la casa, poder cambiar los electrodomésticos. Bueno, aquí ya entramos en el típico propietario que no quiere hacerse cargo de lo que debe y demás, que eso ya es otra controversia, pero que desde luego la renta no es íntegra para su bolsillo, por así decirlo. Sí, ya de momento concluyo. Bueno, eu non mido os tempos, non sei se van equitativos ou non, a min é igual. Eu que quero escoitar aquí as opinións das forzas políticas que están no Parlamento. E damos un turno para que haxa unha contrarréplica, para que se poda manifestar todo o que se queira. Pero, falando do terreo persoal, eu quero decir, se me permiten, vostedes, quero decir que eu no ano 79 pagaba en Madrid, en 4 camiños, Metro Alvarado, Bravo Murillo, 154, pagaba 10.500 pesetas de aluguer. Decíanme algúns compañeros, estás tolo. Claro, 10.500 pesetas daquela, no ano 79, significaban máis ou menos, non sei, cantos son 700 pesetas, bueno, traducido a euros, 63 euros, creo. 63 euros, máis ou menos, números redondos. Ben, pois, onte dixen, home, como teño mañá que falar desto, vou mirar canto sería o que pagaría ahora aplicando o IPC dende o ano 79 ao ano 25, xa non me metí no 26, ata o ano 25. E resulta que atopeime con que eran 1.300 e pico de euros, casi 1.400. E entón, isto fíxome pensar que nesas protestas, nesas manifestacións, nese disenso social no que estamos, resulta que, bueno, isto non é novo, porque estou falando do ano 79, estou falando de hai casi 50 anos, casi 50. Acabo de descubrir a miña idade, máis ou menos. Bueno, casi 50 anos, e xa había problemas para alugar. Xa estaban desorbitados os prezos. Deixo isto quedar aquí. Entón, lle paso a Lara, que me decía que quería replicar algo. Sí, comentar algunhas cuestións, aparte algo no que diferimos, no? Que evidentemente moitas cousas estamos de acordo, pero en outras non. Empezando polo que decía Iago, de que non compartían a política do bono, é dicir, a política do bono non pode ser a política estructural, ten que ser de xeito coyuntural.
non? Para solventar situacións e complicacións. Nós, evidentemente, compartimos e defendemos que ten que haber un bono de aluguer público, porque, aparte, os datos así o reflicten tamén. Dos 33.400 demandantes que hai de vivenda, 71% o fan en régimen de aluguer. Entre outras cousas, porque posiblemente non teñen capacidade para meterse nun piso, porque non teñan xa nin esa capacidade económica de poder pagar unha entrada. E, polo tanto, isto sería unha porta de entrada, incluso que poidan facer acopio, uns aforros, para que despois poidan poder ter opcións a compra, se así o desexan. É necesario, porque estamos vendo como moitos mozos e mozas, bueno, algúns xa non poden ter un piso en alquiler en solitario, teñen que compartir, non? Son traballadoras que non poden alquilar un piso en solitario, teñen que estar compartindo, que poderíamos entrar tamén en outro debate, que o alquiler de habitacións que xa se está dando en algúns sitios, e que posiblemente, e non falo de estudiantes, que eran pisos compartidos que cada un repartía os seus gastos. Son xente que alquilan ao propietario a habitación xa, incluso con precios diferentes dentro da vivenda, pero creo que iso daría xa para outro debate. Pero o que iba, hai mozos e mozas que lle dedican máis do 50% do seu salario a pagar a vivenda. Por lo tanto, isto é insostible, porque non teñen despois recursos para o seu día a día, para comer, para pagar os gastos do piso, calefacción, comunidade, para os gastos que poidan ir xurdindo, e incluso para que tamén algo para o seu ocio, non? Porque, ao final, o que non podemos é ter traballadores pobres que a máis da mitad do seu salario vai destinado ao pago da vivenda. E son, como digo, pois dos 34.400 demandantes que hai, o 71% fan en régimen de alugueiro. Por lo tanto, é necesario a política do bono de aluguer público. Habrá que, a mellor, despois, estudiar, se ten que ser por un tempo, condicións, pero para nós é fundamental, en máxime, cando non hai vivenda. E mentras non haxe vivenda a disposición, evidentemente, hai que dar solución e cobertura a esa mocidade, e a veces non só mozos e mozas, sino tamén persoas vulnerables ou familias con menos recursos que precisan tamén dun bono de aluguer para poder ter un lugar digno onde vivir. Eso por unha banda. Por outra banda, con respecto ao que decía Cati, varias cuestións. Unha, morosidade non é ocupación. E como xurista, supone que o sabes ben. Non, pero que non se pode xogar, creo que ben, pero eu creo que cada cousa co seu término. Non, término correcto, ocupación legal. Ocupación é unha palabra xurídica que existe. É dicir, é morosidade. É morosidade, ten outra vía de penalización e ten outra correctamente, logo te lo explico. Vale, non, porque ao final entramos no que decía moi ben Fidel, que entramos en ese marco da extrema dereita de que non se fai vivenda pública pola ocupación. Bueno, un compañero seu nun debate antes das eleccións autonómicas mo dixo a min en unha mesa que a Xunta non fixera vivenda pública por culpa da ocupación, cando os datos da ocupación é ese 0,01% que xa se falou. Por lo tanto, creo que rigurosidade non definir ben as cousas e non entrar en distintos marcos que, ao final, o que xeneran outro tipo de cuestións que non solución aos problemas da vivenda. Vou máis rápido, sí, pero dúas cuestións. Falaba tamén da implicación de todas as administracións públicas. De acordo? Implicación de todas as administracións públicas. Os concellos para regular, a parte de suelo onde se urbaniza, onde non se urbaniza, pero quen ten as competencias exclusivas en vivenda é a Xunta de Galicia, porque cada vez que temos competencias abrimos o abanico de... Bueno, isto é de todas as administracións. E creo que hai que ser rigurosos tamén con eso, e aparte hai uns datos moi chamativos. No último ano do goberno do bipartito da Xunta se dedicaron 109 millóns de euros para a vivenda, 84 no 2010, 49 no 2011 e así descendendo hasta 2017 que se dedicaron 3 millóns de euros. Isto que se dedicaba no orzamento,
que despois de execución moito menor, porque destes 3 millóns de euros do último ano 2017 non se executou nin o 50%. A partir do ano 2018 se vai incrementando esta partida, pero debido a que tamén a que hai unha inyección económica por parte do Goberno Central de casi 600 millóns de euros. 600 millóns de euros que veñen do Goberno Central para destinar a estas políticas. Por lo tanto, poderíamos volver a incidir tamén na execución dos mesmos. Finalizo porque tamén facía mención Cati do programa, un dos programas que ten posto a Xunta de Galicia como o Fogar Vivo, e o Fogar Vivo no ano 2025 deu 238 axudas. Ano 2025, ano pechado, ano último ano, deu 238 axudas. Claro, se falamos que hai 33.400 demandantes de vivenda que 10.000 solicitudes de bono aluguer quedaron fora, pois o 238, a verdad que a todas luces insuficiente. Respostas a todo o que acaba de decir Lara, con capacidade de concisión, se é posible, é un rogo, para darle un pouco de agilidade ao resto do tempo, porque senón van se nos quedar dormidos. Así que, Iago, Cati. No, pero a mí non. Sí. Cati Varela. Bueno, muy bien. Diputada e concelleira de Monforte, que me dixo antes que non o dixera. Muy bien, para ir completando lo que dicen mis compañeros, estamos de acuerdo con Lara Méndez y no tanto con Iago, que las ayudas, en cierto modo, subvenciones, bonos, obviamente no pueden ser las únicas ayudas, pero son necesarias también. Y quería hacer hincapié en algo, en la adquisición de hipoteca. La señora Lara Méndez decía que tienen dificultades los jóvenes para adquirir vivienda. Estoy de acuerdo también con ella, porque como he dicho en mi primera intervención, yo recuerdo en los bancos antes se daba el 100% del valor de tasación, incluso se daba el 120% antes. Y ahora pues no, ahora los bancos, las hipotecas han disminuido mucho esa flexibilización. Entonces, pues poner en valor que la Xunta de Galicia ahora incluso lo anunció el presidente en el Parlamento esta semana, ha aumentado hasta 45 años la posibilidad de avalar ese importe que ellos necesitan para poder adquirir una hipoteca. Que no pasa nada por tener una hipoteca, yo la tengo y estoy muy orgullosa. Además, en cuanto a la aplicación de las administraciones públicas, bueno, aquí obviamente las competencias de gestión las tiene la Xunta de Galicia. Ahora mismo usted, señora Lara, acaba de decir que hemos recibido una inyección económica del Gobierno Central. ¿Por qué? Porque el Gobierno Central algo tiene que decir. Es más, las leyes orgánicas se aprueban en el Congreso de los Diputados, se aprueban en Madrid, se aprueban desde la Administración Central, que son las que regulan muchas veces competencias que tiene atribuidas las comunidades autónomas. Por lo tanto, algo tendrán que decir. Pero Galicia tamén ten lei de vivenda propia. Bueno, me parece bien, pero no puede contradecir lo que dice la Administración. Formamos parte de un país al final. Y luego, como bien dijo, la administración local tiene competencias en la ordenación del territorio. Son importantes los planes generales, son importantes delimitar los núcleos rurales. Lo comentaban esta mañana y no lo dije antes en mi primera intervención, pero ahora que lo dijo la señora Lara Méndez, efectivamente, yo no le puedo pedir a mi ayuntamiento que coste vivienda pública, ni muchísimo menos. Bastante tiene con un presupuesto ajustado hacer lo que hace. Pero sí que es verdad que hay que empezar a dar pasos en aprobar planes generales o en delimitar núcleos, porque hay una dificultad también. Mucha gente a lo mejor aspira a poder construir en una zona donde con una delimitación de núcleo, con un plan general, se podría, y podríamos aliviar muchos problemas. Yo lo que he notado y he percibido, no sé si mis compañeros opinan lo mismo, es que tras el COVID-19 hay como más interés, sobre todo en los sitios pequeños, en las zonas aquí de la Ribeira Sacra, de la gente más joven, a lo mejor de 30, 40, 50 años, a gente que empieza a formar familias, de poder construir una vivienda unifamiliar, porque lo vivieron en el COVID y en vez de irse a un piso, pues prefieren hacer una vivienda unifamiliar, pues flexibilizar eso de alguna manera, debilitando núcleos, aprobando planes generales y demás, ¿no? Entonces creo que por eso digo que es importante que todas las administraciones participen. La Xunta de Galicia pues tendrá que hacer ayudas, tendrá que construir vivienda, que ya lo está haciendo pública. No considero, señor Iago, que sea la única arrendadora que haya en el mundo, porque creo que es importante la iniciativa privada y a lo mejor lo que necesitamos es que haya mucha iniciativa privada para que haya más oferta. Vale, vamos a fechar este ciclo con intervención de Iago Suárez de Domenega. Fidel, a pesar de todos os anos na radio, creo que non aprendeu que pedirlle concisión ao político é complicado. Pero é que eu son solidario. Bueno, intento que para eso estás de goberno. Por comezar por isto último que sería. Bueno, eu sigo sin ver
esa percepción que moita xente di de que agora hai moita xente que quere vivir ao rural e que de repente vai haber ese tal, eu sigo sin percibirlo realmente. Porque por primeira vez na historia deste país, por primeira vez na historia de Galicia, e creo que foi no ano 2024 que se consumou, por primeira vez a poboación que vive en zonas urbanas superou por primeira vez a poboación total de persoas que viven no mundo rural ou no ámbito rural. Non? E eu non vexo esa tendencia cambiar, ou sea, eu non vexo que iso vai a cambiar. De feito, creo que se pode seguir agravando como é normal, non? Por outra parte, e como se ven demostrando. Claro, eu creo que temos que seguir tendo claro que o da vivenda é un problema nuclear, é dicir, central, vital, un problema xerador de outros problemas. Agora falamos de vivendas unifamiliares e tal, claro, nós temos un problema demográfico tamén importante. Se hai ao mellor unha parella que quere asentarse nun lugar, que quere ter fillos e fillas e demais, claro, se non ten vivenda, quero dicir, vamos acumulando problemas, vamos facendo unha bola de neve e ao final acabamos cun problema enorme que é toda a situación que nos encontramos hoxe en día. Entón, creo que nós, como representantes públicos e persoas que nos dedicamos a este nobre oficio de política, que debemos ter cuidado co que se diga e non meter medos innecesarios á poboación porque xa ten suficiente medo con certas cousas. Claro, falamos aquí da inquiocupación, non? Eso que se di así coloquialmente, non? Bueno, xente que ten un contrato de aluguer e que non paga e que, por tanto, se queda. Claro, moi ben. Cantos casos hai? Pois hai. Pero cantos? Bueno, lleve varios. Vale, pero é unha porcentaxe ínfima. Bueno, É moi pequeno. Bueno, claro, pero que ese é o problema. Nós o que temos que dicir, creo eu, como representantes públicos, é que non é un problema suficientemente grande como para que a xente teña medo a poñer a súa vivenda en aluguer. Eso é o que creo que nós temos que lle transmitir á poboación. Non hai tanto problema. E se pasa, pois terán as súas ferramentas e o goberno terá que dar as súas ferramentas a xente para que recupere a súa vivenda ou para que poida facer o que queira. Pero temos que ser conscientes de que é un problema ínfimo, de 0,0%. Estamos falando de porcentuais mínimos. Pois claro, se nós, como representantes públicos, que metemos medo a xente, cuidado que che van a ocupar, cuidado con unha alarma, cuidado, non sei que, claro, eso, pois ao final crea unha bola de neve que tamén crea este problema. Non? Eu insisto, temos que acabar de saber e facer un estudo, creo, desde o goberno galego, importante de cantas vivendas baleiras realmente hai. Porque históricamente facíase desde o SIXPAC. Non? O SIXPAC, por esta imaxe de satélite, pois mirábase cantas vivendas aparecían no catastro e imaxe non sei canto. Claro, aí contabilizábanse establos, alpendres, garaxes e demais, que é unha cousa que se sigue contabilizando a día de hoxe, non? E falanse de números absolutos sin realmente saber canta vivenda baleira hai, canta é rehabilitable e canta é alugable, canta se pode alugar ou canta se pode vender. Despois, dúas pinceladas máis. A cuestión turística, que se leva falando moito ao longo de toda a mañá, e o tema do turismo. Claro, nós cremos que o turismo é, evidentemente, unha realidade humana e que non se pode estar en contra dele, que non pode ser é política única dos gobernos. E hai que darlle tamén a importancia ao turismo que ten. Galicia é un país riquísimo en recursos, riquísimo. Temos unha capacidade de produción eléctrica inigualable en todo o Estado español. Producimos, non sei agora a porcentaxe, pero unha cantidad enorme de toda a enerxía eléctrica que se consume no Estado español. Ata o punto de que para que en Madrid poidan facer un café, teñen que estar os muiños de vento, teñen que estar os embalses aí funcionando. Non é así, é así. Bueno, Galicia, ademais, é un territorio con unha capacidade productiva no forestal, no agrogandeiro, no sector marítimo, no sector pesqueiro, impresionante. E, sin embargo, pois, temos os salarios máis baixos de todo o Estado español, as pensións máis baixas de todo o Estado español, e sigue a nosa xente emigrando. Non? Desde o 2009 ata aquí, 500.000 de galegas e galegos emigrando. Boa parte deles menos de 35 anos. Claro, e isto, por que pasa? Pois eu creo que tamén pasa pola cuestión da vivenda. E co tema turístico que se falaba, claro, a mí partíase o corazón este brao pasado, cando eu vía, por exemplo, xa digo, en Chantada, na Praza de Galicia paraba un autobús turístico gratuito para as persoas que están visitando a Ribeira Sacra, pois para ir á Praia da Cova, para ir a Belesar e non sei canto. Un bus gratuito, non sei canto costou eso. Non sei, nunca se soubo. Pois a mí partese o corazón de que un veciño ou unha veciña non poide ir a calquer sitio nun bus, inda que non sexa bus pagando. É dicir, non existe, ni siquiera a posibilidade. E nos BNG tiñamos unha proposta que era o transporte a demanda, un transporte público a demanda. Unha persoa que necesitase facer calquer tipo de xestión, que tivera calquer tipo de problema, ir á cidade ou calquer cousa, que tivera ese transporte público subvencionado a demanda. E iso non existe, pero hai un bus turístico gratuito, para que a xente pode ir, que non sei o que costa, xa digo, non sei o que costa. E iso é que a mí se me parto o corazón. É dicir, a xente que estamos intentando facer proxectos de vida aquí, que estamos habitando o territorio, mantendo a paisaxe da Ribeira Sacra, que non teñamos un servizo mínimo de transporte
a precios asequibles ou a calquer precio. Claro, eso pois tamén é un problema. E despois, xa para finalizar, eu creo que isto se soluciona, xa digo, con políticas integrais, interdepartamentais, consensuadas e non con ocurrencias. E o que non se poden é vir aquí con ocurrencias como é, con todos os respetos, o dos baixos comerciais da Xunta de Galicia. Habilitar baixos comerciais para convertilos en vivenda. Eu, eso, sinceramente, parece unha ocurrencia. E creo que ninguén, non creo que veña a solucionar nada, e parece un parche para a galería, realmente, para intentar cubrir a papeleta de que estamos facendo calquer tipo de cousa en materia de vivenda, e entón vamos rehabilitar baixos comerciais que non están en uso para que a xente viva en baixo comercial, en baixo... Bueno, para mí, eso, sinceramente, parece unha ocurrencia, creo que non ven a solucionar nada, e creo que se debía ter un pouco máis de seriedade en políticas públicas. Creo que son unha copia do que se está facendo en Madrid. Creo. Bueno, para finalizar, e para non darles a vostedes a oportunidade de facer un discurso prolongado que logo pode ser reprochado por terceiros, o que vou facer son unhas preguntas moi concretas para que vostedes respondan sí ou non en unha frase, a frase que consideren oportuna. Por exemplo, compra e rehabilitación de vivendas con axudas públicas, sí ou non? Lara Méndez. Sí, xa o dixen. Claro, decir, aparte o dixen na primeira exposición, non só con axudas públicas, sino que nos queremos blindar por lei, como dixen na primeira intervención, de que ten que permanecer como público, porque despois unha persona que está en aluguer poderá mercar a súa vivenda e esa vivenda poderá ser destinataria de outra persoa que o precise. Frase longa, pero frase. Cate Varela. Sí, con requisitos, ou as persoas que realmente o necesiten, e, por suposto, non sufragar o 100% da compra ou da rehabilitación. Iago. Bueno, eu vou responder moi á galega, pois depende, non? Habrá que mirar os casos e habrá que mirar as circunstancias. Eu creo que sí, en termos xerais, sí, evidentemente. Pero, claro, a situación é moito máis complexa como para simplemente unha... Pero se regula nas condicións que ti poñas para poder acceder despois a esa vivenda ou a esa rehabilitación. Ben, facer un banco de vivendas baleiras e que a Xunta sexa intermediaria, haga de mediadora, entre os propietarios e os xovens. Cate Varela. A Xunta, de modo, xa media con moitas medidas. Si, sempre cando non se obriga os propietarios a poñer en aluguer. Sempre que os propietarios poñan en aluguer as vivendas porque queren, e a Xunta de Galicia xa está facendo ferramentas, pois, por exemplo, con as axudas que expliquei anteriormente, para facer un pouco eso. Estaríamos de acordo sempre cando non se obliga o propietario a poñer a vivenda en aluguer. Iago Suárez. Sí. Sí. Xa non hai máis comentarios. Lara Méndez. Sí, é un dato. Galicia ten máis de 500.000 vivendas baleiras. É certo que en ese cómputo aparecen vivendas que están derruídas ou outro tipo de construcións que non son vivendas. Por lo tanto, é preciso saber, é preciso despois ver o Estado, é preciso coñecer tamén un pouco a titularidade e facer algo tamén para evitar que persoas que viven en Argentina teñan aquí vivendas baleiras que a mellor posiblemente non veñan Nunca máis. Por lo tanto, creo que hai que actuar. Aluguer con opción de compra. Parte do aluguer logo descontase do precio final da compra pasado un tempo determinado. Iago Suárez. Sí, eu vexo unha opción interesante que pode funcionar en certos casos concretos, pero sí, o sea, que a xente que funcione, por suposto. Nada. Sí, é outra opción máis, evidentemente regulado, pero é outra opción máis. Cate Varela. Sí, pero a ver, eso xa existe, no ámbito privado existe, no público tamén hai certas vivendas que tamén teñen esa circunstancia. O mellor o que queres decir é generalizar todo alugueiro como opción a compra. Todo alugueiro público que sexa como opción a compra. No, casos concretos. Sí. Ben, cooperativas de vivenda rural. Non sei se isto sona escandalosamente aos oídos dos políticos e políticas que están aquí, ou se sona ben, Lara Méndez. A mí soname ben, de feito xa hai cooperativas de vivenda establecidas, porque non é o uso rural. É dicir, tamén habrá que delimitar un pouco o fío do que decía tamén antes Iago, que comparto. É dicir, vivir no rural sí, pero con servizos, porque ao final non pode ser tampouco un acto heroico vivir no rural. Cate Varela, PP. Sí, a ver, as cooperativas se deron
no seu caso fai tempo, fai 30 ou 40 anos, en Monforte de Lemos temos vivendas que se construíron en formato de cooperativa, de iniciativa privada, por suposto, eso vemos ben, pero, ollo, non deixar que vayan os propietarios a construir nunha parte onde non hai servicios e obrigar a administración a poñelos, tanto a local como a autonómica, é dicir, regulado sempre onde poidan construir, non? Porque o rural, quero dicir, non podes ir un arroxo a construir que ali non te chega auga, non sei se me entendes. Además fai moito aire. Diego Suárez, delegado. A xestión cooperativa da compra de vivendas e demais é algo que xa se está facendo en algúns puntos, sobre todo en Santiago, como usted é algo que xa se está vendo, sobre todo na zona do Castiñeiriño, está vendo moitas zonas xa de cooperativas de vivenda e demais. É unha opción interesante, aparte, Compostela que ten unhas características propias e é unha desas cidades onde sí que fai falta construir máis vivenda porque non hai sitio suficiente. Bueno, o caso de Compostela é curioso, non? É unha cidade que medrou exponencialmente e polo feito de ser capital tamén necesita. E a experiencia está demostrando que pode funcionar e, ben, sí. Ben, estamos rematando xa, vamos a ver. Estábamos falando das vivendas na Ribeira Sacra, falamos das vivendas en xeral, pero vamos voltar á Ribeira Sacra para aplicar algo do que se falou en algún momento, ainda que moi por riba, da vinculación de vivenda e emprego. Sabemos de sobras que aquí fai falta man de obra. Oxe, non busque vostede un fontaneiro, porque eu levo 4 días esperando por el e ni me collo o teléfono. É dicir, que ten moito traballo ou non lle interesa traballar. Non me pasa niso, paselle a moitas persoas. 4 días. Outros 40, mellor. O caso é que necesítase técnicos, traballadores, persoas que estén dispostas a non só bailar unha bachata, senón que tamén a poñer o callo, non? Resulta que para iso tamén fai falta formación e fai falta facilitarles vivenda. Dicirles, mira, podes vivir aquí, tens que pagar tanto ao mes, vinculalos ao territorio e ao mesmo tempo vinculalos a sociedade laboral, non? Que tamén é importante. Entón, que lles parece esta idea de vincular vivenda e territorio? Bueno, creo que é necesario... Quero decir, emprego. Sí, que é necesario. De feito, xa hai empresas que están xa ofertando postos de traballo con vivenda incluída pola dificultade que ten... Son Mallorca, sobre todo. Non, en Chantada, por exemplo. En Chantada tamén. En Mallorca, que senón non hai quen quera servir ali un café. En Chantada, por exemplo, xa hai que están ofertando traballo con vivenda pola dificultade de poder acceder a unha vivenda. Pero incluso podemos ir un paso máis aló, é dicir, aquí na Ribeira Sacra, donde, afortunadamente, porque é bom, hai que ir equilibrando e buscando sempre os equilibrios para ter ese turismo sostible, tamén respetuoso co territorio e coa veciñanza do territorio, pero tamén é certo que hai meses con maior afluencia e hai servizos que necesitan reforzar en eses meses de traballadores. E claro, ven un traballador para facer 3 meses de verán, 2 meses de verán, e os alquileres que encontran son os alquileres turísticos. Por lo tanto, non lle poden facer frente a esos alquileres cos salarios que cobran. Por lo tanto, facer esa relación é boa. Moitas gracias, Lara. O que sí necesitamos é xente que traballe, pero que se veña a vivir aquí, que se quede, que residencie, porque é do que se trata, senón, para que queremos vivendas, para uso turístico, xa temos a bordo. Digamos. O que se ten demostrado históricamente en calquer país do mundo é que se a xente ten traballo, ben pagado, que ben remunerado, con boas condicións e que se respetan os seus dereitos laborais, a xente normalmente queda, non ten necesidade de marchar fora. Porque a xente se emigra, marcha fora, e, por cuestión, primeiro, porque non hai traballo, porque o traballo que hai está mal pagado, ten malas condicións e demais. Entón, a xente non marcha da súa casa, do seu territorio, porque sí, ou por viaxar, ou viaxar é unha cousa e ir traballar a outro sitio é outra completamente distinta. Entón, sí, claro, temos que xuntar esas dúas cuestións. Eu creo que, sobre todo nesta zona do territorio, na Ribeira Sacra, eu diría que hai 3 cuestións nucleares principales que deben ser sobre as cales hai que legislar, sobre as cales hai que traballar duramente, que son a vivenda, evidentemente, o emprego e a mobilidade. É dicir, que haxe tamén alternativas de mobilidade
para que a xente se poida mover. E, desde logo, que a cuestión do traballo, a ver, eu, de novo, os datos están aí. Segundo o Instituto Galego de Estatística, o INE, que non son datos meus, nin do BNG, nin de ninguén, son os datos do INE. 500.000 de galegas e galegos emigraron de Galiza desde 2009. Entón, nos aí podremos botar as cábolas que nos parezan e poderemos dicir, bueno, pois dese 500.000, tantos foronse por ocio, ou tantos foronse porque querían vivir experiencias propias, ou tantos se foron porque tiñan que marchar porque aquí non había traballo, do seu, ou do que fora. Bueno, pois eso é unha realidade. E iso xa digo que son datos que desde 2009, 500.000 de persoas dun país que non chega aos 3 millóns. Entón, eso creo que nos ten que facer é reflexionar. Entón, claro, evidentemente, sería o ideal, non? Ligar que a xente legal traballo e a vivenda, pois sí. Cati Varela, Bueno, Partido ya, Popular, que pechas. se fueron 500.000 y que no volvieron, porque si no estaríamos en 2.300.000. A ver, una cosa es que se vayan, temporalmente vuelvan, si sumamos todo, bueno, vuelve mucha gente, yo volví, estuve en Granada viviendo, volví, a ver, es que claro, a mí igual me suma, bueno, vamos a hacer reflexiones, es que a veces se dicen cosas, a ver, quiero poner en valor que esta mañana Carmen José, la directora territorial de empleo, dijo que existían unas ayudas de la Consejería de Empleo precisamente para poner en alquiler esas viviendas que vayan asociadas al empleo. Entonces, bueno, eso ya se ha pensado desde la Xunta de Galicia y se ha establecido como medida. Pero, para finalizar y no entrar más a debate, no creo que el problema que haya aquí en la Ribeira Sacra o incluso voy a centrarme en la comarca de la que soy, que es la que más conozco, el problema que efectivamente hay una falta de profesionales, de determinados profesionales, sea la falta de vivienda. Y eso ya entraríamos a otro foro, Severino, si quieres. Hablamos de otro foro del empleo y los problemas de empleo que hay aquí en la Ribeira Sacra y que no creo que sea por culpa de la vivienda. Ya está. pois xa está. Dixo Cati Varela e nos dicimos que amén. Moitas grazas a Lara Méndez do Partido Socialista de Galicia PSOE por estar aquí. A Blas Pastora, Pavor de Lugo. Sí, Que les recomendamos que se vayan a Lugo, que durante 3 días hai unha festa rachada que nos fai revivir o noso pasado. perdón, se me permites medio segundo disculparme porque non puiden estar na mañá porque estuve na comisión e agora teño que marchar, pero estou convencida que Severino nos fará chegar as conclusións a todos, Sí. das que aprenderemos tamén e tomaremos nota. Que venir mañá lá, máis a concluir que todo. Iago, moitas gracias, Iago Suárez, do BNG, por estar aquí tamén con nos. E a Cati Varela, que a veces todas as semanas, pois tamén, moitas grazas por estar aquí un día máis. Moitas grazas. E a ustedes.